Hola, hola, amigas e amigos. De Rodeiro, de Río, de Adelán, de tanto lugar fermoso na beira do Serra do Faro, un dos espacios máis singulares e privilexiados de Galicia, que fai fronteira entre Lugo e Pontevedra, que é o camiño singular que collo eu. Como ben sabedes, son o señor Apalpador. O personaxe máxico do Nadal que traía castañas asadas pas nenas e nenos que tiñan fame, porque antes existía moita fame. Apalpador no Caurela, Palpabarrigas nos Ancares, Pandigueiro e Manzaneda, hoxe estou nos pendellos de Río. Veño de xantar nun restaurante espectacular que está aquí e estou pa desexarvos bo Nadal. Pero un Nadal diferente, un Nadal no que agasalledes eso que dicía o señor Naranxo, alá das terras do Deza, que podemos agasallar montañas, agasallar fermosas verbas, Bidueira, Buxo, Salgueiro, Aciñeira, que podemos agasallar fervenza, son da auga, música. Mirade, por aí ven Juan de Odaico, o famoso percusionista que anda recollendo no lixo. O Palpador. O Palpador, sí. E que fai en Rodeiro, o Palpador? Veño xantar aquí a un restaurante en Río espectacular, Ah, espectacular, sí? O Recanto. Maravilla. Anda recollendo no lixo. Algo, porque a xente deixa. Mira, de feito, xa verás, podemos agarrar o asunto. Armamos aquí sí. Vedes, hasta co lixo podese facer música. Eu recomendo vos a todos o que hizo o Apalpador, Lembrade, man na barriga, man no bandullo, a palpa barriga son, a palpa barriga camiña man e traio castañas asadas ás nenas e nenos que comen san. Moita froita e verdura? Sí, moito caldiño se fabada que acabo de xantar eu. É maravilla. Moito zumiños e sobre todo leite dos gandeiros do país. Coñecede, disfrutade, apreciade, conservade a natureza e estes maravillosos tesouros do noso patrimonio histórico-artístico como os pendellos de Río, vindos visitar. Bo Nadal!